O accidente tiña lugar en Salmón, na parroquia ribeirense de Oleiros. Por causas que polo de agora se descoñecen, o trator que conducía a vítima, un varón de 86 anos que responde ás iniciais de IOTA CC, emborcou nesta finca próxima á súa vivenda, caéndolle en riba. Foron os propios veciños os primeiros en socorrelo, alertando do acontecido aos servizos de emerxencia, que se trasladaron rapidamente á zona para atender á vítima. Cando chegamos ao punto, pois xa as persoas familiares e veciños lograran rescatar a vítima que estaba atrapada, movendo o trator, e xa estaba no punto a ambulancia do 061, policía local, cunha parada que estaba unha persoa que estaba en parada, intentando reanimalo. O noso labor foi colaborar cos sanitarios no intento de reanimación. A chegada do helicóptero do persoal médico pois non se puido facer nada e a persoa había falecido. Canto máis vello é o trator, menos sistemas de seguridade ten. Hoxe en día, se compras un trator, é obrigatorio ter o antivolco, que xa ven un sistema para evitar o atrapamento en caso de vuelco. É unha das cousas que se recomenda, non? Que se tes un trator vello, pois instalar ese sistema e homologalo para evitar este tipo de accidentes, claro. Os esforzos dos equipos de emerxencia foron infrutuosos e a vítima acabou falecendo no punto. Foi desprazado tamén ao lugar o helicóptero medicalizado de emerxencias, aínda que finalmente non chegou a intervir.